Escoítase ben? Sí, que maravilla. Moi ben, sigo. Ai, perdón. Ben, só por presentar a Celso Fernández San Martín, a min abondábame con decir é de Lalín, é amigo dos meus amigos, é o meu amigo. Pero, bueno, para quen non o conoza, que me extraña que non o conozan, quero vos dicir que é licenciado en Filosofía, ten unha dúcia de libros de poesía escritos, e é contacontos. O mellor é todo o mesmo, e eu separo inocentemente. Non quero interrompervos máis, nin facer ningunha xácara, porque a verdade é que me gustaría que o escoitarades a él, que xa é moi coñecido por saír tamén no Luar, é dicir que non sei por que o presento. Sí. Grazas, Celso. Bueno, por referencias, direi que saír no Luar foi unha cousa moi boa. Cadrou que deixei de ir ao Luar cando empezou a pandemia, despois na pandemia fun un par de veces na máis, despois deixei de ir. E aí descubrín que a xente nos recoñecemos máis polo andar e pola voz que pola cara. Porque eu que non teño coche nas estacións de autobuses mismamente, coa máscara posta, había xente que se volteaba e dicía ti eso de... Bueno, eu quero lles contar algo de Lalín, xa que me presentaron como persona de Lalín. Aquí hai xente que me pode impugnar, vexo que este é un paraninfo propicio á impugnación en directo, entón estou contento e tranquilo. Sempre vai haber quen sepa máis que a min. Bueno, hai un gran contor aquí, Gonzalo Navaza, que iba a contar unha historia que me contaste ti hai anos, pero non vou contar. Non vou contar outra, vou contar outro caso que el sabe ben de quen falo. En Lalín Lalín é un sitio moi especial, raro, bueno, ten algo de todo. E tiña un señor, que non vou dar aquí o nome, porque ainda lle viven os fillos e os netos, pero tiña sona de ser e é raro decir eu vir a un congreso de onomástica e decir que non vou dar o nome. Empezo mal. Intentarei melloralo despois. Bueno, vou dicir un nome. Meu pai levo todos os días á partida, el vai mirar, porque, bueno, non pode xogar, e un día preguntei, este señor que non ven diario, que está sempre de pé arredor da mesa, dixo, ese home chamanlle a niebla. É moi bonito, encanta a mí o tema dos alcumes. Hoxe rematarei contando unha cousa dun alcume, unha historia moi especial dun alcume. Pero antes vou contar brevemente isto desta persoa que non podo nombrar, como xa dixen, que tiña sona de ser un gran comedor. Ustedes saben que na época da fame, pois en Lalín comíase, ou cando era pola festa, digo, o común da población, Pois había os ricos comían cando lle daba a gana, pero comían pola festa, comíase por un enterro, porque xa daban, se era o teu xa non comías, pero se era do outro, pois sempre comías algo. E tamén por unha aposta. Nas apostas non gañabas máis que non ter que pagar o que comías. E este home, por exemplo, chegou a comer por unha aposta dunha asentada, que se é o mérito. Claro, se dis, non, eu como 3 queixos en 3 meses, home, iso non ten mérito, pero dunha asentada. El comeu 3 queixos dunha asentada, e preguntaronlle como fuche capaz, e dicía, el con pan. Senón non daba. Bueno, conta un outro caso moi simpático del, non? Que ti sabes que en Lalín, bueno, Mateo tamén o sabe, Luz e Carme, bueno, sabes que en Lalín hasta non hai tanto tempo a palabra psicólogo, psicóloga non existía.
a xente se lle pasaba algo e iba contando un alto pola calle e, bueno, sempre había algún que che oía e dicía, chome, por eu fixen isto, ou fai así desta maneira. Eso miña abuela dicía que un home viña ali pola calle do Puente abanicando uns papéis, me cago nesto, me cago no outro, non teño por que explicar os insultos, pero el cajábase en todo. E dixo Yunder do outro a beira a rúa, dixo, es que che pasa? Dixo, que me va a pasar que veño do untamiento de pagar a contribución. E dixo, home, pero pagámola todos. Dixo, a mí non me amarga pagar a contribución. A mí o que me jode é ter que asinar aí onde pon el beneficiario. Iso era o que el máis lle molestaba. Pois, como se decían as cousas así en alto, un día pola plaza da iglesia, este home que non dijo o nombre del, dixo Yunder do outro punto, dixo, oer, fulano é un xenérico, oer, fulano, se comes 17 costilletas pájochas. A denominación costilleta en vez de costeleta tiña un porqué, porque nada máis que as comían os ricos, que eran os que falaban o castellano, claro. En Lalín decía a miña aboa, isto é unha fórmula de socioloxía, dicía, cando un labrador pobre come unha merluza é que un dos dous está malo. Oer, fulano, se comes 17 costilletas pájochas, e dixo el, agora non, que vou pa unha boda, pero á volta, e ganoulle a aposta, claro. Isto encantame os temas do ceo. Eu tuve ocasión unha vez na miña vida, porque en Lalín tamén, bueno, co tema da luminotecnia, ben nos chega, non? Ali, luz de noite. Miren, voulles explicar o que é o caciquismo, así brevemente, non? Cando son as eleccións, vai o alcalde e vai o secretario con el polas aldeas, entón vai preguntando á xente, cando entra po meeting, dille, bueno, aquí que vos fai falta? Díxolle un señor, non vou dicir de caldea, díxolle, eu non che vou votar, quedastes de me poñer a luz diante da casa e non me puxestes. E dixo, home, pero é que ainda vimos poñendo a línea por aquí, espero un pouco, pero puxeron ya. Que estás contento? E dixo, que vou estar contento? Dixo, home, pero puxemos, xa dixo, pero está mirando para a carretera. E entón, bueno, por lle cumplir o gusto, agora ides por ali, e vedes todas as farolas mirando para a carretera, menos unha que puxeron dada a volta mirando para a porta dunha casa. Iso é como a inteligencia artificial. Traballa a de huello, o sea, o que ti queres, aí o tes. Bueno, pero eu non iba a contar nada desto, iba a contar das estrelas, que, no, deste señor que comía tanto, pero non só comía. El decían que era comunista e iba a un bar que lle chamaban o Astronauta, que lástima que desaparecera, porque era un bar maravilloso. Nese bar tiña unha televisión e cando a Unión Soviética e os Estados Unidos andaban coa loita por ver quen conquistaba o espazo exterior, pois el dixo, hostia, teño que axudar aos soviéticos. E na casa diseñou uns planos e mandoulle para Moscú os planos do Sputnik, do satélite, aquel que era como unha pelota con os rabiños. Entón, despois, cando botaban na televisión, estaba el mirando, non? Ali, a Unión Soviética lanza un satélite, o Sputnik, e sacaba, el miraba para a xente e dicía, se non é por min. O sea, que Lalín dá pa moito, non? Vivir no medio desa cultura ou te enriquece ou te embrutece, ou ambas cousas. Por exemplo, outro día, isto non ten nada que ver con este congreso, pero igual, acórdame a min agora, é como eu vou moito ao Camilo, ao Café de Camilo, que é o máis antigo de Lalín, desde o ano 30 está aberto. Acórdame, Ernesto era unha persona moi... Entendes, non? Era así, aplomado.
Entón, un día entrou un home, estaba eu ás 8 da tarde, dun día como este, que, como decía el, hoxe choveu unha vez na máis. Entrou un home ás 8 da tarde, que eu levantarame tamén cedo pola mañá, e choveron unha vez na máis. Entrou sacudíndose, me cago nesto, me cago no outro. Tanto chover, e dixo Ernesto, non che é cousa de auga. O sea que, no decir, un é capaz de conformarse co peor que lle veña. O outro día contábame a min Cristina do Camilo, a parella de Ernesto, decíame que a Ernesto unha vez lle viñera unha muller e lle dixo: Ernesto, hágame un café que non este ni moi caliente ni moi frío, ni moi cargado ni moi flojo. E dixo Ernesto: normal, logo. Dixo: eso, normal. É bonito. Bueno, en fin. Eu estuve unha vez no Perú contando contos e levarnos a unhas excavacións dun grupo humano e cultural distinto dos incas que chegaron despois e os conquistaron, que se chamaban os Guari. E os Guari eran grandes coñecedores do ceo, como eran todos os mesoamericanos, esas culturas. Descubriran ali, desenterraran unhas pedras que eran, eu non vos exagero, eran exactamente máis ou menos, 1000 kilómetros arriba ou 1000 kilómetros abaixo, eran como este estrado no que estou eu, así deste tamaño. Estaban perfectamente labradas, eran llanas, e tiñan un rebordiño así como un cadro, así, polas 4 beiras. Entón había a dúbida de que para que serían aquelas pedras, para facer sacrificios, se sería unha salina para traer auga e deixala ali evaporar e recollerlle o sal. E a teoría máis fundada parece ser que era para evitar a tortícole, para que os astrónomos da época botabanlle así unha fina capa de auga e podían contemplar o ceo mirando para o chao. Era moi bonito eso. Tamén tiñan un dominio grande sobre o ceo, porque eles tiñan unha plaza e un pau no medio e chamábanlle o pau de atar o sol. Tócate o nabo. Aunque sea simbólicamente, esa capacidade de decir, conozo-te o suficiente como para poder atarte aquí un día a unha hora que eu sei que vas vir. E había os enterramentos, os dos pobres, que eran pobres, e había os dos ricos. E os dos ricos eran, eu nunca, ou poucas veces teño visto pedra tan ben labrada como aquela. Entón eran unhas sepulturas como son aquí os panteós. Claro, estamos falando dunha excavación arqueolóxica, polo tanto, estaba só a pedra, non había nada, nin policromía, non quedaba nada, era, digamos, a estrutura en bruto do que foron eses enterramentos. E entón, tiñan unhas capeliñas como temos aquí ou como hai nas igrexas, non? Para meter un santo ou unha santa. Pois ali eran para meter un difunto, pero ali os difuntos o que facían era non nos embalsamaban no sentido exipcio do que facían, ni nos metían en terra, envolvíanos en trapos. Entón, o que facían de cada persoa que enterraban era un ovo, o máis parecido á figura dun ovo. E despois poñíanlle no curuto da cima, no que sería a parte que correspondía á cabeza da persoa, poñíanlle ouro, unha capa de ouro, e metían naquela vitrina dali que tiña un buratiño cenital que unha única vez no ano entraba o sol por el e daba en vertical naquela chapiña de ouro na cabeza do difunto, e era o día que a familia iba para falar co difunto. Era o día que podían falar con el. Entón, a min da cultura popular galega, unha das cousas que máis me interesa
dos nomes e que sempre me interesou pouco aqueles que presumían do nome, porque realmente estaba tamén o alcume, que era algo que se daba por outro motivo. E cando o alcume te identificaba con un elemento da natureza, igualábate a el. Bueno, no barrio da Baixa, a familia dos carrizos, dos ratos, hai un montón de nomes de animais. A mí iso pareceme unha elaboración cultural excelentísima, poder falar co mundo de igual a igual. Cando se falaba da cultura galega, ou cando se fala da cultura galega por aí, se ten como pouca cousa, sempre se tivo. Ainda onte estuve na entrega en Lugo dunhos premios Mestras e Mestres da Memoria, que lle deron a Maruxa, como se chamou, Camiño Noia, que é a gran recopiladora do conto popular galego, que o meteu dentro das estruturas europeas de clasificación dos contos populares, e a Quique Peón, gran bailador, xente que recupera, recolle da tradición oral. Sempre me pareceu, non sei que iba a dicir, perdíme, pero mira, sí, fun a Lugo, pero agora que me acordou outra cousa, cando Celsa do Acevedo marchou emigrada, xa Pepe da Portela levaba lá un ano, en París, mandoulle os nomes por escrito, o sea, un mapa do que tiña que facer cando lle topou un traballo, e dixolle, vente, tes que coller este tren, tes que chegar a Endaya, tes que chegar a estación de, como se chama a estación central de París? A que viña, non, a que está lá. San Nazar, bueno, pois a unha desas. Eu creo que non era ese, pero se non era, é outra. Porque eu estuve nela... Gardulés, debía ser, bueno, non sei. O caso é que a partir dali dixo, tes que coller o metro. E dixo, tes que coller o metro e tes que chegar á estación de Malasebres. Ela dicía así, Malasebres. Entón, cando chegues á estación de Malasebres e baixes do tren, do metro, tes que sair pola porta da dereita, que eu hei de estar ali esperando. Entón, Celsa do Acevedo fixo todo polos nomes, guiándose polo que levaba no papel, que lle chegou nunha carta del, e o que vía escrito, e chegou á estación de Malasebres e quedou tan asombrada desa estación que fixo así e saleu pola porta da direita. E non estaba Pepe. E ela dixo, bueno, París moito máis que Santiago non há ser. E botouse a andar por París, a ver se topaba a Pepe. Dixo, e levaba andadas 3 horas, e cheguei a unha barriada xitana, e dixen eu, ai que carallo, xa volvín pa España. E dei volta, e crucei unha autopista de 7 carriles. E fun mondón os taxis, e había un taxista e dixenlle, perdínme. E xene compa en paz, que me perdín, hostia! E entón doulle a carta, e o taxista, sabía doutro taxista que era galego, levoulle a carta, e o taxista leuna e dixo, sube, muller. Levouna hasta a saída, no que ainda Pepe da Portela estaba ali esperando por ela. A importancia dos nomes, non se lle esqueceron máis aqueles nomes. E hai un... O outro día acordábame a min, cando les os relatos latinos de Plinio o Vello e Plinio o Xoven, eu a primeira vez que me levaron a facer, pedíronme facer o pregón da festa da Pisa en Froxán. A quen lle decía, vou a Froxán facelo o pregón da festa da Pisa. E dicíamos, hostia, pero moitos italianos hai ali, que non, da Pisa da castaña, que é un sistema tradicional de aproveitamento secado e debullado da castaña, non? E nada, funlle facer ali o pregón e leváronme a unha casa, porque as casas teñen nome. As casas, como era a casa? Era a Casa da Torre. E leváronme á Casa da Torre, ceei ali e coñecín a Xan de Vilar,
que sabía, iso era o que antes xa vou retomando, quería falar da grandeza da nosa cultura, que éramos capaces de falar con calquera cousa da creación, de calquera cousa que houvese no mundo, éramos capaces de falar cos animais. Ás veces non nos conviña nombralos directamente pola especie, non decías o lobo, non decías o raposo, creo que desto ao mellor falastes á mañá tamén, decíanlle Xan o raposo e Pedro o lobo. O ano pasado falastes deso, xa hai ben tempo. Bueno, pois, retomando eso de Xan e Pedro, eu vou vos contar un conto do lobo e do raposo, que son antagonistas, son animais que se levan mal uns cos outros. E é un conto que eu conto moitas veces por unha única palabra que sae nel, porque é unha palabra da que eu estou namorado. O raposo viña farto de comer e dixolle o lobo: ai, e logo, donde ves que tan farto estás? E dixolle o raposo: ui, veño de comer unha farta de troitas. E logo, como fixeches para escoller? Dixo: vente comigo que che ensino. Entón levou no río, atoulle un cesto de verjas ao rabo, dixo: agora tes que metelo o rabo e o cesto dentro do río e decir: peixe só cesto, troitas ao rabo. Xa verás como te fartas de comer nelas. E entón o lobo, inocentemente, era no inverno. Meteu o cesto, dixo: canto máis ao fondo vai a millor, E meteu o rabo casi hasta o mesmo ollo do cu. E entón, é un bo para as almorranas que empadeza, mételo na auga fría. Entón, o lobo estuvo ali e o raposo que facía, botáballe de vez en cando unha pedriña. E ai, xa pican, xa veñen, di. Dicía: peixes ao cesto, troitas ao rabo. Ai, que xa veñen, ai, que vaste fartar delas, Pero, e aí ven a palabra, era unha noite de xiada, di o conto, e encarambelouse o río. Xeouse por riba, entón prendeu o lobo polo rabo. E o lobo, vendo que non daba saído dali, que estaba pillado, díxolle ao raposo: vaite ali á aldea, buscar os martelos para romper os carambelos, pero vaite por lonxe dos palleiros que non te sintan os cadelos. E o raposo fixo exactamente o contrario, foi por cerca dos palleiros e os cas ahau, e foi nos arrecadando a todos ahau, e cando viña de volta decía o lobo: por alá con esa xentiña, e decía o raposo: xa vou axiña. É bonito, os xogos vocais son moi bonitos. Dicía a miña avoa que había en Lalín un xordo de Comenencia que lle debía cartos a todo o mundo, e estaba un día na horta cunha besta e dixo un que pasou, dixo: ai, non, xe cobrollos. Dixo: oes, cando me das eses cartos? E dixo: sí, ando aos cardos. Non che digo eso? Sí, son probesto, sei que me fodes, come os ben, come. Era moi bonito, contaba a miña abuela, acordoume agora. E entón o lobo fixo tanta forza por se dar ceibao dali e que non o desfixeran os cas, que arrancou medio rabo e despois de burla dicía o raposo: e quen será aquel hirhuleiro que vai fichando sangue polo traseiro pola cima daquel lumbeiro? É bonito, é unha traxedia, pero é bonito, non? Home, podía ser, eso contarlle agora aos nenos: soñan, hostia! Quítate do teléfono, me cago na contra. Decía un home da lá de Muxía que lle di a filla que é profesora no Instituto de C: papá, leve a rapaza con usted, enséñelle algo do mar, enséñelle algo do monte. Dixo: sí, e que nos desengancha deso? E despois decía unha cousa moi triste, decía: parece que non estamos aquí pa nada. A mí iso dame moito que pensar. Miña avoa, que foi criada de servir antes de volver, ela emigrou, e isto vai tamén por un nome, que o nome do barco no que ela emigrou para Buenos Aires. Miña avoa, cando contaba esa historia tantas veces, por iso a mí me acorda sempre, e non se me esqueceu,
hasta me aburría, dicía eu, pero mama Carmen, non contes eso máis, me cago na contra, escusaches ir pala, bueno, estas cosas, na familia, xa sabedes. Entonces, pois, miña avó decía, eu fun pa Buenos Aires nun barco que se chama o Cap Arcona. E eu, ai, Dios. Hasta que un día no Museo do Pobo Galego, subindo á sala de Sociedade, ali está a primeira vitrina que é dedicada á emigración e ten un cartel das empresas navieiras que facían as rutas a Venezuela, que facían as rutas a Buenos Aires, que facían as rutas ao Porto de Santos, ao Brasil, que facían as rutas a Habana, e de terceiro está o barco no que foi miña avoa, e non era o Cap Arcona, era o Cap Arcona. Cabo Arcona, un barco fletado en Amberes, un barco que despois de facer a súa vida levando xente pa a emigración, volveu e fixo cine, fixo de Titanic nunha película. E a última vida que tuvo foi cando os nazis viñan baleirando os campos de exterminio, levando a xente para deixar cantar menos probas millor do que les levaban feito. E na bahía de Lübeck estaba o Cap Arcona e 2 barcos máis, e meteron no Cap Arcona 5.700 prisioneiros e puxeronlle a bandeira nazi. E veu a aviación inglesa e bombardearon o barco e afundírono. Mirade nun nome cantas vidas collen, válgame Dios. Pero eu dixenvos que a mí me gustaban moito os nomes. E eu falei vos da Casa da Torre, é que salto dunha cousa noutra, non sei por qué, pero a Casa da Torre en Froxán, onde coñecín a Xan de Vilar, a min leváronme cun interés, levoume Vitorino de Santiago cun interés especial en que eu coñecese Evaristo Bello. Evaristo Bello, como Plinio o Bello, era o gran corresponsal do lugar de Froxán e prácticamente de todo o Courel, pero era un home que cando eu o coñecín xa non falaba. Entón estaba sentado nun sofá destes que se te botas para atrás, é unha comodidade. Pois ele estaba sentado ali e Vitorino non se conformou en que, por está ben que a memoria en canto que interese xa compartida, que Evaristo Bello non me pudese contar nada do que el tiña tantas ganas de que Evaristo Bello me contara. Entón, Vitorino contábamo el como se fora o intermediario, como se Evaristo Bello fora un indio sú e el fora o intérprete e mo transmitise a min, que era outro indio sú, válgame Dios. Entón, pois, el decíame, porque Evaristo Bello, o mellor serranchín do Courel, porque Evaristo Bello, aquel día que estaban na lareira e tiña un cartucho de dinamita metido na parede, e un por facer a broma quitou o cartucho, botou no lume, e todo o mundo escapou correndo, e el, con toda a parsimonia, colleu o cartucho e fixo, e volveu no guardar no sitio. Pois, como te quedas, Cando veu do servizo militar, trouxo de recordo unha bomba antibarco, aí da Capitanía de Marín. Eran unhas bombas así pelotudas que levaban uns pivotes que as unhas colócanse a unha altura entre a auga e o fondo, que se ven un barco, pega contra un pivote deses e o pistón, pan! Bueno, xa sabedes, non? O que non entende de guerra. Pois, eso, pega un pepinazo e afunde o barco. Pois el trouxo pa a pesca. E botou a un pozo fondo do río Loro, e cando chegou ao fondo, dixo, foi a primeira vez que vimos o fondo a ese pozo. Decía Xan de Vilar, pensamos que fora milagre que choveron troitas en Vilar aquel día. Despois dinda que todo é imaginación. Non é imaginación, hai un trasfondo real nas cousas que pasan. Dixo, botamos a bomba, ainda tardou a auga en volver. Contaba cousas moi bonitas, era un home de suma tranquilidade. Contábame Vitorino por el. E decíame, el andaba coa madeira. Isto non se sabe, pénsase que é cousa máis de tirando pa Asturias, que baixaban madeira polos ríos e dos Pirineos tamén, para transportala. Pero
Polo río Lor tamén baixaron madeira do Courel, e entón os que iban ao pé, claro, non son ríos tan anchos como os ríos pirenaicos, e entón moitas veces nunha estreitez a madeira, os paus chocaban, un atravesábase e impedía aos outros que continuaran, e había que ir con unhas palanquetas de ferro por riba dos paus e destupilos para que continuasen río abaixo. E unha vez fixo eso, Xan de Vilar non, Evaristo Bello, coa mala sorte de que caeu ao río nun sitio que lle chaman o Pozo do Salto da Cabra, que é un pozo fondo que non se lle conoce, porque os pozos nos ríos están todos bautizados, os pozos fondos. Por que? Para prevención, sobre todo, dos nenos. Non vais ao Pozo do Salto da Cabra, que están cheos de misterios, porque ten desaparecido xente, e o río compórtase dun modo completamente distinto ao mar. O mar non nos quere. Ti morres no mar e o mar bótate, métete nunha corrente, lévate pa un cantil, lévate pa unha playa, pero ti apareces, se non quedas preso abaixo, claro. Pero se ti caer no pozo fondo dun río non volves a aparecer, por eso están cheos de misterios. Por iso lle dan nome propio aos pozos. E el, sin saber nadar, caeu ao Pozo do Salto da Cabra. Díxolle Vitorino: como foi que saliches se non sabías nadar? E dixo el: fun hasta ao fondo, e cando cheguei, salín andando. Esa é unha cousa preciosa. Guardar esa tranquilidade, vamos. Que agora collemos unha cajarría porque nos faltan datos. Hostia, non me jodas. Ese sí que é bonito. E dicía cousas maravillosas como no transporte da madeira polo río abaixo, que lle levaba días, cando cadraba unha noite de lúa nova, que non se vía nada, sobre todo ao pé do río está o que chamamos bosque de corredor, e ali, claro, se é lúa nova e ainda por riba estás á sombra dos árbores, pois é todo unha pura escuridade. Eles o único medo que tiñan de noite, porque non lle tiñan medo a nada, pero o único medo que tiñan é que viñera unha tronada, que eles facían unha presa nun sitio parado para facer noite, e que a madeira dormise tamén ali flotando no río. E se viña unha tronada, o problema era que subía o nivel da auga e a madeira podía marchar polo río abaixo. Como sabían se a madeira marchara ou non? Pois decíame el: collíamos unha brasa do lume na mau, e na noite, que non se vía nada, botábamolo ao río, e vías ir a brasa polo aire ardendo. Se caía e non se apagaba, e que a madeira ainda estaba. Se se apagaba, e que había que empezar a ir río abaixo, ás apalpadas, non? Bueno, eu non vos quero cansar máis, non? Eu conto-vos un conto e o final dun alcume. Se eu vos preguntase agora aquí que é o peor que lle pode pasar neste mundo a unha persoa, bueno, e antes, unha cántiga. Hai un lugar, é que me acordou antes na comida, e un chiste, que é buenísimo ademais, que ten que ver coa importancia dos nomes, Dios, é fundamental saber este chiste. Tedelo que apuntar, ou acordarvos, calquera de dúas cousas valen. A cántiga contaronme a min, e cantaronme, nun lugar que se chama O Allo, que queda cerca de Zas, tirando para a Costa da Morte. Pero a miña sorpresa foi que chegando ali, o sitio do lado chamase a Cebola. E sei que o cura non o querían ben nunha das dúas parroquias. E un día, nunha procesión, cantou e dixo: son do Allo, son do Allo, son do Allo e da Cebola, porque era cura das dúas parroquias, Son do Allo, nunca eu do Allo fora. Para que se enteraran os outros, Pero como era cura non lle podían facer nada. Mentira, menos meu tío Antonio, que pelexou con cura e arrancoulle dun bocado un anaco do brazo. De verdade, no lugar de Vilameá. Pero se eu vos digo que é o peor que lle pode pasar a unha persoa neste mundo, unha das cousas peores é que te alcumen cun alcume que non che guste.
Por exemplo, había un mozo, non vou dicir onde foi isto, pero un día un veciño díxolle bobo, e ele dixo, eu non son bobo. Bobo! Eu non son bobo, eu son monosílabo. Era bo, non máis. E dicía, no, ti eres moi bobo. E claro, a todos lles pareceu simpático, e todos lles chamaban bobo, bobo para arriba, bobo para baixo, salía á ventana bobo, iba para a horta bobo. E un pódese fartar de que lle chamen bobo. El fartouse. E un día subeu á cociña, colleu un coitelo, baixou á corte e matou un boi. Que un día nun instituto de Vigo tuven que lle explicar que non era un asesinato, porque os bois que conocían eran os das despedidas de solteira. Dixen, no, os das vacas. Quitoulle a pele e asou a carne, e chamou polos veciños e díxolle, vide que hoxe vou bordar eu un xantar. E comeron e beberon á conta del canto quixeron. E cando acabaron dixeron, tes razón, ti bobo non és, ti er bobo e medio. E el non lle quedaba nada que gañar a vida, e colleu a pel do boi e encartouna e dixolle aos veciños, vou vender a pel deste boi a Santiago de Compostela. E foi, pero claro, el non sabía onde se vendían as peles dos bois. E foi á praza de Abastos e pregonaba, quen quer unha pel dun boi? Nada, ninguén. E botouse a chover, cousa rara en Santiago. E el neses postos que hai, nesas casetas, teñen así unha miga de tellado, chamámoslle un voladizo, así botado para diante, e el arrimouse a unha parede para se cubrir. Pero claro, en Santiago non chove así. En Santiago chove así. E que fixo? Desencartou a pel do boi, cubreuse con ela, e así arrimadinho á parede doulle o sono. E sinteu que lle picaban na pel. E mirou de reollo e veu que había ali un corvo picándolle nela. E que fixo? Envolveuno, atoulle unha varaciña a unha pata e andaba co corvo de paseo por Santiago. E meteuse ali pola plaza de Mazarelos e había, hasta hai pouco, unha tenda de alfombras e a muller estaba na porta, a dona da tenda, e dixo, canto quere por esa pel do boi que lla compro eu? Canto me ofrece? 3 pesos en prata. Moeda o peso en prata, non? Así. E el vendeulle, colleu os cartos, pero había 2 días que non xantaba, e foi á rúa de San Pedro a unha casa de comidas, e fixe unha cousa moi rara. Meteu un peso en prata debaixo da alfombrilla da entrada. E colleu outro peso en prata e tirouno no paragueiro. E o peso en prata que lle quedaba, meteuno debaixo dunha pata da mesa. Puxeronlle un prato para ele dixo, non, poñame 2. Pero espera por alguén. Dixo, non, un pa min e outro pa o corvo. Dixo, home, pero usted comprenda que isto é un restaurante. Aquí aos corvos non lle damos de comer coa xente na mesa. Non o traten de menos, que lle é un animal sabio e adiviñador. E logo que adiviña. E como daquelas, calquera vello, sabía o que os animais falaban, que fixo? Tiroulle dunha pluma do rabo. E o corvo fixo, ah! E que dixo? Pois dixo que se miraban debaixo da alfombrilla da entrada que sei que allá hai un peso en prata. E foron mirar, carajo. E que máis sabe? Ah! Pois que se miran no paragueiro que sei que allá hai outro peso en prata. E que máis sabe? Ah! Pois que esta mesa está coxa porque debaixo dunha pata ten un peso en prata. Véndanolo corvo. Dixo, non, que me fai boa compaña. Dixo, pero pagámoslle polo que nos pida. E sabedes canto lle pideu? Actualizando a moeda. 5.000 euros. E deronllos. E volveu para a aldea e decíanlle os veciños, que bobo! Vendiche a pel do boi en Santiago? Dixo, vendín. E canto che deron por ela? 5.000 euros. 5.000 euros. Pareceulle bo negocio. Non matan todos os bois da aldea. Marchan para Santiago a vender as peles. Vendéronas. Nin a primeira. E volveron coa idea de lle dar unha tunda. Foron ya á porta da casa, chamaron, pero el non lle abreu.
entón, eles quixeronlle dar un castigo igualmente e deronlle de portas para fora. E cajáronlle todos ali diante. E viñeron, e isto é o máis asombroso do conto, viñeron 6 días seguidos de sol. Este é un conto antigo, eso en Galicia non existía. E ao 6º día o mozo abreu a porta cun saco baleiro nunha mão, unha vasoira na outra. Barreu a merda pa o saco e dixolle aos veciños: vou vender a vosa merda a Santiago. E meteuse ali, cruzou da Alameda para a Rúa do Fran, que é a primeira boca rúa á dereita, aí ali facendo esquina unha tenda de cosméticos de Yves Rocher. Alá se puxo co saco aberto presonando: atención, señoras e señores, vendo aquí un barro moi bo po cutis, o que vello volve o novo, o que feo pono guapo. E a xente, por se ver guapa e nova, gasta unha de cartos en cada merda. Compraronlle o saco inteiro. Canto gañou con aquel saco de merda? 5.000 euros. Volveu pa a aldea e decíanlle os veciños: que bobo, vendiche a nosa merda. Nos dixo: vendín. E canto che deron por ela? 5.000 euros. 5.000 euros. Se o detalla pagan tanto, ou por maior, non se poñen a cajar por remolque dun tractor un mes inteiro. Aos 15 días puxeronlle as sobrebalderas, arrancaron con el para Santiago sin toldear. Cando entran por Santiago xa atrás de los municipais, non levaban un certificado para transporte daquela mercancía, unha multa, volveron co remolque inteiro, bascularon nun prado que daba ao río, viñeron os de medio ambiente, outra multa máis. Decía o vello alá: que veña o cambio climático dunha vez, me cago na contra, cabe con nós. Foron ya a casa, non lle perdonaron. Xa non chamaron á porta, romperonlle a porta, entraron dentro buscala e non o toparon. Pero cando saían, un acordoulle mirar debaixo da cama e ali o estaba. E decía a miña aboa: collerno polos colares e tirarno po camiño e plantáronlle luma á casa. E el quedou mirando como lle ardía a súa casa. E cando lle acabou de arder, esperou que enfriara, colleu un saco, barreu a borralla para o saco e dixo aos veciños: vou vender a borralla da casa a Santiago. E era ano santo, ano xacobeo. E onde se foi poñer? Na entrada da catedral. Non decía nada, pero echaban os peregrinos e os turistas con esa curiosidade que traen. E logo usted que vende aí? Estas son as cinzas do cabalo do apóstolo Santiago, en paz descanse. Esas puntas, as das ferraduras, véndanos unhas pouquiñas para levar de recordo. E vendíelles así en botiños de yogur pequenos. Canto gañou con aquel saco de borralla? Ai, sabe do caso. 5.000 euros. E volveu para a aldea: que bobo, vendixe a borralla? Dixe: vendín. E canto che deron por ela? 5.000 euros. 5.000 euros. Daquelas as casas no rural nas pagaban nada. Todo o mundo quería ter un piso en Pontevedra, un piso en Santiago, un piso na Coruña, un piso en Vigo. E non collen e lle plantan luma ás casas. Collen a borralla, marchan para Santiago a vendela e venderona. E entón volveron coa idea definitiva xa do que querían facer. Colleron e dixeron: a ti gustanche os sacos, verdad? Abriron un saco e meterono dentro. Pecharon o saco e botaron ao lombo. Imos te botar ao río. Acábansenos os problemas que temos contigo. El iba no saco e iba dicindo: eu non quero, eu non quero. Dixo: non queres, pero vas. Dixo: non, xa sei que vou, pero non vou de boa gana. Dixo: non, pero vas. E claro, deron as 2 da tarde e ás 2 en punto comían en todas as casas, claro, en todos os sitios, que casas xa non tiñan. Comían o que era plato diario todos os días do ano, o caldo. E o caldo había que comelo quente. E claro, se ainda non chegaran ao río o tempo que lles iba a levar e volver, xa topaban o caldo frío. Entón, que fixeron? Pousaron o saco no camiño e atárono arredor dun carballo cun adival, así ben forte, e dixeron: aí te quedar media hora.
o tempo que nos leva a nos ir á casa, comer o caldo, volver, desatarte e botarte ao río. E el quedou ali atado dicindo, eu non quero, eu non quero, eu non quero. E non pasa polo camiño un home cun rabaño de ovellas e de carneiros, ve un saco atado a un carballo, dicindo, eu non quero, eu non quero. E abreu o saco e dixo, pero que é o que non quere? Non quero. Pero non quero o que? Non quero. Pero que cousa non quere? Que non quero. Pero non quero o que? Que non quero. Que me levan á forza para me casar cunha filla do rei, que lle quedou agora solteira de segundas. E eu non quero. E dixo o das ovellas e dos carneiros, ai, pero quero eu. Dixo, bueno, logo metes usted no saco. E meteuse. E cando chegan os veciños, desatan o saco, botan o lombo, rindo todos de cara para o río, extrañoulles co que iba no saco, iba dicindo, eu vou moi contento. Chegaron con el ao río, non sei a que altura do Lérez, e alá o botan po medio e medio, ven a afondar, volven pa a aldea sacudindo armaos, como a quen, un traballo feito, unha ansia fora, e cando entran na aldea non ven ao mozo cun rabañazo de ovellas e de carneiros. E din, pero como é posible se vimos de te botar ao río metido nun saco? E dixo, que sorte a miña. Dixo, pero como sorte? Dixo, sí, porco río polo fondo. Decir, dixo, o Lérez polo fondo, vai vos cheo de ovellas e de carneiros. E os outros pola ansia arrancan correndo de cara para aí para a beira, pero claro, estaba a marea alta, o río iba atoldado, non vían. E dixo, el non, tedes que facer como fixen eu e ler buscar. E sei que pola ansia, o que era flaquiño, botaba as augas e decía, cada mergulliño un carneiriño. E o que era gordo, botaba ao río e decía, cada mergullo un carneirón. E foron a aparecer todos alá flotando á ría de Pontevedra. E o mozo este xa nunca máis ninguén lle chamou bobo e quedou el sendo dono de todo e alcalde de ninguén. E aí acabou. Arden algo para agora. Conto yo chiste. Home, porque é para po vosso gremio, vamos. 5 minutos? Ai, non, falaban ali. Canto, que hora é? Van ser. Andámoslle aí. Bueno, este é moi bonito porque consegueu, ben, xa veredes o que consegueu. En Lalín hai un matrimonio maior que viven sós na casa, durmen no piso de arriba e un día sentiron que lle andaban abaixo no comedor. Entón baixou el adiante, que é máis valente, e o home detrás collido así, e non se ocurre mellor cousa, cando entran no comedor prenden a luz. E claro, toparon a un ladrón ali cacheando. E o ladrón dixo, miren, eu asesino non son. Eu son ladrón, pero asesino non. Pero ustedes víronme. Eu teño que matalos. Pero eu asesino non son. Entón, dígame como se chama usted. Dixo a muller. E dixo a muller, María Teresa. Dixo, pois xa na podo matar. Na podo matar, porque María Teresa chamase miña nai tamén. E chamándose usted como a miña nai, eu non teño corazón a matala. Bueno, pois dígame como se chama usted. E dixo, eu chamo José, pero, bueno, aquí todos me conocen por María Teresa. E salváronse. No, pero que vos quería contar, isto xe é o último. Este é un caso paradigmático. Como contou a min Pepe Rei. Pepe Rei é unha persona extraordinaria, un poeta. Pepe Rei, tanto che di, a erva do prado das Puzas en Quintela cheira a mazás asadas. Como che di, o outro día puxe un enema, eu nunca puxera un enema, e pensei que cajaba o corazón. Por dixo un día que el fora denunciado polo sacristán porque orinou, mexou contra... É o chiste que teñen ali na aldea del, e que ten enfrente da casa retoral está a taberna.
Entón, encherse a cervexas, aguantar a gana de orinar, e despois irlle mexar ao peche da porta. Porque ten así unha carandola, o sea, destas que facían os ferreiros, que é como un pene, así coa cabeciña máis gorda, de ferro. Entón, o chiste estaba en mexar así, facer unha parábola, non? Se vas con gana e deixalo pingando, xusto máis ou menos un pouquiño antes de que viñera o cura. Entón, claro, cando o cura botaba mal, e un día veu no sacristán e denunciou-no, están as actas no xulgado de Lalín, para que nas queira ir ler, e dixo que estaba a xueza e a secretaria detrás do ordenador, e dixo: é verdad que usted, don José Rey, tal día mexou contra a porta da rectoral? E dixo Pepe Rei: é certo. E sei que o acusador frejaba armaos, como a quen está ganado este xuízo. E dixo a xueza: bueno, usted ten algo que decir que o poida exculpar? Dixo: teño. Pois díjao. E levantou un dedo e dixo: onde hai orina non se dá a polilla. E quedou libre. Pareceulle, pero non era ese o caso, ese era para anticiparnos quen é a persoa. E o caso é tan breve como este, e despois xa rematamos. Pepe Rei conta que, bueno, supoño que moitas de vos recordades que se xa desde unha aldea, o día da festa, os fogueteiros, se viña un e lle pedía un foguete para botar, de feito, en Sello, en Vilameá, e viña os ramistas e levaban polas casas 4 ou 5 bombas para cada casa, que un día en Horta, na casa de miña tía Isaura, quedaron sin o porral das cebolas, porque a bomba non lle subeu, caeu para baixo, estoupou, e xusto en riba do porral das cebolas, tuveron que andar pedindo nelas. Bueno, pois, eu recordo, era moi bonito, echabas aos postes, bum, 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 bueno, emocionante, non? Para quen non viveu. E entón había un home moi presumido alá tirando para Catasós, que lle pideu ao fogueteiro botar unha bomba, pero el, como era máis presumido co resto, quería que fora de 7 estalos. Aquí o número 7 foi tratado, hai unha miga en profundidade. Bueno, pois tamén, que podía ser de 8 ou de 10. Porque había xente que non oía ben e igual oía máis ou menos, ou xente que non sabía contar e decían aproximadamente, pero de 7 estalos do ollo. E entón, claro, vos sabedes que daquelas non había o escrupo que hai agora, e despois da pandemia moito máis, quen lle pasa un puro ou outro para que fume del, no, eso foron tempos que decían. Entón, doulle a faria tamén, para que... Porque, claro, agora, despois viñeron unhos foguetes que tiñan unha miña de mecha. Poñerlle na mecha e xa subía. Pero había unhos, eu teño botado, que tiñan un cilindriño coa pólvora amazacotada e tiñas que lle poñer ali a brasa, directa. E despois tiña o petoute da dinamita, ou da pólvora, ou da virgen que fora, que estoupaba, non? Entón, el puxollo e pareceulle que non prendía. E foille soplar. Hostia! E claro, tirou co fuego. E botábano desde un sitio alto. E o fuego non colleu verticalidade. O sea, en balística entenderíase un tiro fallido. Porque o tiro ben dado é o que fai parábola. Estudias as parábolas, non? Pero, non, ese saleu así, pero como era desde un alto, pasou por entre as campar da iglesia. E como iba co fuego, coa velocidade que leva, e a caña é unha caña inxel, non? Iba así a cana, e tocou, parecía que tocaba o alzamento da hostia, non? Tan, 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 segueu para diante, e en riba dunha leira de millo dou o primeiro estalo, bum! E claro, aí perdeu xa a volatilidade e caeu, no medio do millo, e aí dou os outros 6, bum, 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 bum! E quen ali estaba... Dixeron, saliron dentro do millo 17 jabalís. Mais un home cos pantalóns baixados.
que era o dono do Chigre e chamábanlle de alcume o Tranquilo. E é o primeiro caso en Galicia de persoa que perdeu o seu alcume. Moitísimas gracias. Non imos contar chistes que non sabemos, se soubéramos faríamos. Queremos simplemente rematar desta vez sí a xornada de onomástica, que este ano foi dos outros nomes. Xa unha vez tratamos unha temática parecida, porque cando falamos dos nomes comerciais tamén forman parte dos outros nomes, como vimos aquí que hai unha empresa incluso que crea nomes. Desta vez a temática tan variada que tivemos, os nomes dos astros, os nomes científicos, os nomes das pandereiteiras, os nomes dos animais domésticos, demostrounos estas análises tan variadas que non fai falta facer etimoloxía para estudar a onomástica, que iso é unha cousa que ás veces se une, se pensa que é a única aproximación posible. Vimos que a onomástica tamén nos ensina aspectos sociolingüísticos sobre os presuizos lingüísticos, como vimos na exposición das modas dos animais domésticos en Galicia nos últimos anos. Vimos como son as tendencias apegadas á identidade nos nomes das pandereiteiras e como tamén reflicten os diversos nesgos de xénero. Vimos como son as tendencias a hora de poñer nomes científicos, as difusas fronteiras entre a terminoloxía e ao que é propiamente onomástica, hasta que punto un nome se pon a un nome propio ou un nome xenérico, cando empeza un nome propio e cando empeza un nome xenérico. Cales son tamén os recursos que podemos ter na literatura para rescatar nomes tradicionais e poñerllos a obxetos, neste caso celestes, que están tradicionalmente non, que están acuñados en castelán, pero que aquí ao mellor teñamos outros nomes. En fin, moitas cousas aprendemos hoxe, agradecemos a todos os interviñentes e o broche de oro que supuso Celso San Martín, que tamén nos demostrou que os nomes dan para moito máis que o seu estudio, senón tamén para o divertimento, pero tamén para a aprendizaxe sociolóxica do que son os nosos nomes en Galicia. E tamén queremos as dúas agradecervos a todos a vosa asistencia, tamén a xente que nos está seguindo por streaming. Así que damos por clausurada esta xornada e emprazámosvos para o ano que ven, que será tamén moi interesante. Nada máis. Eu xa non teño nada que dicir, está todo dito. Reiterar as grazas a todos os que asististes como espectadores, como intes, e evidentemente aos relatores. Pois ata o ano que ven. Non sei, recoller nomes, registrar nomes, todo vale para... Ademais, nestes momentos que, ao mellor non son os millores para a lingua, pero total van sendo 40 anos malos momentos para a lingua, xa estamos afeitos. Chao.